A Mancomunidade de Barbanza-Arousa presenta o circuito 4 carreiras unha meta. Será entre os meses de agosto e decembro e pasará por lugares emblemáticos da contorna. O circuito 4 carreiras unha meta percorrerá os lugares máis significativos dos concellos da Mancomunidade Barbanza-Arousa. Cascos históricos, paisaxes e recursos naturais serán algúns dos escenarios que disfrutarán os corredores destas 4 carreiras. O obxectivo desta distribución é desestacionalizar o turismo e afastalo da época do verán. Que entra dentro da estrategia que temos na Mancomunidade de desestacionalización da demanda, poder atraer un turismo e visitantes todo o ano, por eso facemos estas carreiras que comeza a primeira na Pobra no mes de agosto e a última delas que en Boiro é en decembro. Co cal, estendemos esa tempada de atracción de visitantes, esa tempada turística, estendémola tamén a tempada baixa para obter un maior número de visitantes e que poidan disfrutar das nosas actividades durante todo o ano e durante outra tempada que non sexa solamente a tempada estival. Queremos seguir promovendo ese turismo sostible co medio natural, onde promovemos o coñecemento de valores naturais da nosa comarca e, por tanto, dentro dos concellos de Rianxo, Boiro, a Pobra do Carmeñal e Ribeira, pois queremos fomentar que as persoas interesadas nese ámbito deportivo pois poidan coñecer uns recursos naturais preciosos que temos na nosa comarca e, por tanto, tamén xerar un dinamismo económico na nosa contorna, porque son pequenas estadías que poden facer eses corredores durante esas fins de semana. No acto de presentación estiveron presentes diferentes concelleiros que se amosaron contentos de acoller esta iniciativa dinamizadora para os seus municipios e para a Mancomunidade. Diferentes categorías, nos empezaremos a primeira sobre as 11 menos cuartos, 10:45, para finalizar sobre as 13:30, que é cando será a entrega de premios. Os interesados en participar xa se poden inscribir nas oficinas de emprego da Pobra do Caramiñal. Vai a consistir en 7 categorías, que tamén inclúe a zapatilla inclusiva para persoas con mobilidade reducida e persoas con diversidade. Vai a ser a proba senior de 50 km, despois as outras xa van a ser de 5 ou menos de varios metros polo que sexa a xente máis nova. Vai a ser, todo vai a estar aquí establecido no Malecón, a saída da carreira senior vai a ser dende o Mercado, Malecón, García Ballón e despois hasta Coroso. Contamos tamén que estas probas están incluídas na 7ª proba de Arousa Barbance, tamén na 10ª da Deputación. Dicir que o ano pasado participaron en torno a 800 corredores e estamos encantados que se conte co Concello de Rianxo para un ano máis disfrutar desta carreira popular.